está Conchi dándolle duramente aquí o móvil xa. Bos días, amigos e amigas de Comezala. Estamos hoxe facendo un fora de carta dende Allerín. Aquí, señores respetables, todos. Aquí estamos todos aquí, con gente moi respetable. Señores respetables, aquí en directo para Comezala. Cristóbal, hoxe temos a fábrica Blocktrip. ¿En qué vaya a consistir? Contanos un poquito. Bueno, pues digamos, te digo que vamos a hacer, vamos a invitar a un Vermú San Petronio, un recito no valor delicioso, vamos a ir ao mercado da Biosfera, donde ali va a coñecer todos os produtos locales que estamos producindo desde aquí na zona de Allariz. Como sabes, é unha reserva da Biosfera, produtos ecolóxicos, unha realidad fantástica. Despois de ir ao mercado da Biosfera, venimos aquí donde podedes probar a nova carta de bocadillo que ten salido de cal na fábrica, por eso non é a fábrica de Blocktrip. Logo por la vamos a fazer un percorrido para que sabes un pouquiño de lo que se fai aquí en Allariz. Vamos llevar a facer un taller de como se fai un amendoado en Allariz, entonces unha experta como el Finarré, e logo vamos a ir a ver outro rei de Allariz, que é o Boi, a Montepenamá, onde podemos ver pastar os bois nun entorno declarado reserva de Biosfera, como dixen antes, e despois de ver o Boi, iremos ao Reso, a ver as esculturas de Agustín Arrola e a ver como fan o queixo este do Bella do Reso del Dios, que van a poder probar aquí tamén nunha elaboración. E remataremos a festa con concertiño, bailando todos xuntos, estas van aquí na terraza, se o tempo acompaña, se non acompaña, nos mollamos e venamos. Non pasa nada. ¿Por qué este cambio o este enfoque que lle dá ahora a fábrica que queremos mostrar un pouco a todo o público? O que buscábamos era complementar a oferta gastronómica. En Allariz, a verdade, que se come moi ben, hai moitos restaurantes de paseo que se come moi ben, pero faltaba un pouco este tipo de propostas un pouco máis urbanistas, un pouco máis modernilla que se le agora do tema de street food. Entón, claro, isto non tampouco de comida na rúa, pois quisimos buscar un nombre diferente, non? Algo parecido. Entón buscamos casual food, que é comida informal, pero comida feita con moita calidade, con produtos locais, con produtos de primeira calidade. Aquí, dentro destes bocadillos, pois hai queixos como de San Simón, de Pedreiro, usamos lógicamente queixos de Reso, usamos produtos de aquí, os panes tamén, todos os produtos son de aquí. O que pasa é que les damos unha volta para buscar un formato un poquinho distinto, complementario, para complementar o que xa había en Allariz. Aproveitando que temos un entorno fantástico, Pois xa sabedes seguir ese hashtag de a fábrica Blocktrip, no que imos a ir contando un montón de xentes descoñecidos como este señor de aquí. Hola, que temos un pouco abandonada a sección, Pepe. Pero sí, o que pasa que claro, hai que retomar o tema. Anda polo Algarve paseando estas cousas, sí. Extremadura. Hai algúns que viaxan moito. Unha peniña no que quedan os corpos e as mentes, amigos e amigas. Eso, iremos contando moitas cosas hoxe. Lembrade que mañán hai Comezala de 1 a 2. Despois xa vos adiantaremos os contidos que temos. Hoxe hai un montón de historias en Galicia, xa o sabedes, pero de momento nos quedamos aquí en Allariz. Noi, que hai que decir aquí ao final? Que hai que decir? E aquí? E aquí que? Non, aquí cando se come. Non? Ai, como estamos. Chao. Chao.